Sí. Bueno, voy a proceder a la lectura de los artículos 195 y 196 de la Ley Orgánica de Régimen Electoral General, que regula la constitución de las corporaciones. Las corporaciones municipales se constituyen en sesión pública el 20º día posterior a la celebración de las elecciones, salvo que se hubiese presentado recurso contencioso electoral contra la proclamación de los concejales electos, en cuyo supuesto se constituyen el 40º día posterior a las elecciones. A tal fin, se constituye una mesa de edad integrada por los elegidos de mayor y menor edad. Todos e cada un deles vamos ir contestando según se vayamos chamando por a lista. Por lo tanto, a clásica pregunta é: prometede, xurades ou prometedes por vosa conciencia e honor cumprir fielmente as obrigacións do cargo de concellal con lealtad ao rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Sonia Fernández Martínez. Sí, prometo. Francisco Vázquez Pérez. Sí, xuro. Carmen Pérez Pérez. Sí, prometo. Raquel Arias Rodríguez. Sí, xuro. Ayuntamiento de Sober. Sí. Que aceptas, bueno, xuras ou prometes pola túa conciencia e honor cumplir fielmente as obligacións de cargo de alcalde con lealtad ao rei e agardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental. Sí, xuro. Bueno, pues entonces che entrego o bastón de mando e a batuta. Ui, ui, estades moito bondade hoxe, é peligro. El vicepresidente da Xunta de Galicia, Paco Conde. Moitísimas gracias por acompañarnos. En 2011, en 2015 e en 2019, Sober foi o primeiro concello de España en constituirse e volve a selo en 2023, con algúns máis. Hai máis concellos en España que están tomando posesión esta mesma hora. Este feito no seu día foi anecdótico, pero en Sober xa se convertiu en algo habitual. Como digo, máis de 8.100 concellos de España se constituyen no día de hoxe e poucos se están constituindo a esta hora. Entre eles, Sober. Entonces, non somos un máis, somos dos primeiros. As veciñas e veciños de Sober volveron expresar o pasado 28 de maio, maioritariamente, un desexo de continuidade. Os do grupo municipal, agradecerlles o seu traballo e esforzo. Sonia, Carmen, Raquel, Paco, Abel e José Quevedo decidiron seguir colaborando con este fermoso proxecto. E Iván, o benxamín da corporación, acaba de incorporarse cheo de ilusión. Vamos a.